Que el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Hoxe foi o primeiro día do período de rebaixas de inverno. Como en cada período de saldos, a Federación Galega de Comercio recordou que os artigos deben estar etiquetados correctamente, marcando o prezo anterior e o rebaixado. A Agrupación Local de Protección Civil da Estrada atendeu entre os días 5 e 6 un total de 12 incidencias motivadas polo temporal de vento e choiva dos últimos días. Dese total, 9 estaban relacionadas con anegamentos de auga e 3 coa retirada de árboles e polas. Na mañá de hoxe produciuse un novo problema no lugar de Iriz, na parroquia de Parada, onde se están a construir os depósitos e a captación de agua do abastecemento hidráulico dende o río Umia. En concreto, trátase da escorrenta de augas de rega por unha pista que atravesa o lugar. Mañá 8 de xaneiro remata a exposición na Estrada da Mostra Fotorrapa 2010 sobre a tradicional rapa das bestas de Saucedo. Pódese visitar de 11:30 da mañá a 1:30 da tarde na sala de exposicións Nova Caixa Galicia. O Centro de Baixas Presións, que durante toda a semana deixou inestabilidade en Galicia, enviará unha derradeira que afectará principalmente á metade sur. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada, centro comercial aberto.